Sí. Usted decía cuando sobre este movimiento de Mandinos, decía de época medieval, de época del siglo XV. ¿Podemos aplicar este nombre a la época defensa, por ejemplo, de celtas contra romanos o contra el siglo XII contra geniras? ¿O aplicamos este nombre solo este movimiento solo en época del siglo XV? Vamos a ver, Irmandiños é unha especie de diminutivo afectivo da palabra hermandino que se usaba en castelán. Tería que ser, non sei, Irmanciño, é unha palabra un pouco inventada por o galeguismo a principio do século XX e que fai referencia a un movimento de rebeldía social organizado a través do sistema das irmandades. Entonces, teóricamente, tamén son, vou dicir en castelán, hermandinos, pues, os que fixeron os da revolta de Roi Sordo nas terras de Andrade en 1431, etc. Agora, o que tú me preguntas ven moi a conto porque nas redes sociales creo que LinkedIn, un colega mexicano así me decía: Carlos, como eu sempre estou con este tema dos irmandiños e tal, Carlos, e o término irmandiño non podería utilizarse como un término universal como se decimos indignados. E claro, eu estaría encantado. O asunto é que outros estuveran de acordo e que significara non solamente unha revolta concreta nun tempo concreto no reino de Galicia a mediados do siglo XX, sino un sinónimo de rebeldía social. E engado ademais que dende Espartaco ata os indignados hai, pois eso, vivimos moitos fenómenos de rebeldía social que hai que contextualizar en cada época, pero que teñen elementos comuns, invariantes, que é a loita pola dignidade, pola igualdade, por aqueles grandes valores que en 1789 fixo universales a Revolución Francesa, pero que en realidad atravesan o consulto das etapas históricas. Sí? ¿Por qué quedó Pambre en vez? ¿Perdón? ¿Por qué quedó Pambre en vez? Pues mira, Pambre en vez acabo de descubrir un dato que a través de Cooper, que é un mellor historiador dos castelos que temos na Coroa de Castela, no seu consulto, donde di que él, me faltou un tempo de documentarme, ¿no? que en ese caso perdoaron o castelo de Pambre en recordo do pai de Sancho Sánchez de Ulloa, que era o seu propietario na época o seu herdeiro, na época en Matiña o Sancho Sánchez de Ulloa era, como os demais, todos para xente cabaleiros malfeitores e vivían de pelexar entre eles, en fin, non había visto desde unha ética progresista, non había nada do que presumir, pero parece que o pai de Sancho Sánchez de Ulloa pois era moi querido, pois pasaron se convenceron a primeira irmandade local e logo a irmandade general de deixalo en pé. Ora, inmediatamente se sacou esa conclusión que esa ventaxe de poder decir que derrubamos todos os castelos de Galicia menos Pambre. Desde o punto de vista militar, obviamente, hubieran podido derribarlos todos, ¿no? Porque ao principio, pois, tiñan que dividirse, era moi complicado, porque había cabrandeo conxunto de Galicia, pero logo que lle quedaba un é probable que quedara alguno máis. Pero é no Peito da Fonseca o máis citado como o Castelo Europeo de Pambre. Queda algúns que alguén dicía que non o derrubara e eu me queda por facer unha investigación puntual en esos casos. Creo que debe quedar solamente o Castelo de Pambre porque quixeron, os niños quixeron, ¿no? Porque, por exemplo, en Rodeiro os partidarios de Fonseca
teñen certa forza na zona e se opuxeron a que a Hermandade derribara Rodeiro, na zona de Pontevedra, pero se derribou. O sea, ainda que hubo unha oposición local, se derribou. Sin embargo, Pambre, se non foi así, porque as autoridades competentes decidiron non derribarlo. A Hermandade estaba moi estructurada, porque aparte dos alcaldes locais estaban digamos as provincias que decían que eran as dióceses en aquel momento, que tiñan unha estructura, como había un alcalde mayor, había certa estructuración, e ainda que neste tema concreto do desenvolvemento das fortalezas o factor de espontaneidade debe contar bastante, porque na primeira xunta de Melide non se acordou derribar a fortaleza, solamente tomar posesión dela, e cando ten lugar a xunta seguinte, pois xa estaba media a mitad de fortaleza de Galicia derribada. O sea, aí son un papel moi importante o factor local e o factor espontáneo. Eu creo que en definitiva pasaron directamente que se impuseron a todo o que podía ser unha posición máis política, característica naquela época, obviamente, pois entre os dirigentes urbanos e a clase media rural. E ademais o odio surde a ira contra a fortaleza despois de cercala, asaltala, de ter mortos e depois tomar a fortaleza non deixar pedra sobre pedra. Sabes un pouco do tema, pero na nova musealización, por exemplo, do Estadio de Sotomayor, falas bastante deste tema, pois quería preguntarle só a súa opinión. Sabe unha relación entre Pedro Madruga e Cristóbal Colón? E que? Cristóbal Colón. Sí, claro, se sabe do tema, pero bueno, falamos de todo, como digo, todo de historia. Bueno, eu creo que Cristóbal Colón hai demandado por, non sei, quizá unha ou dúas dúcias de lugares como lugar de nacemento, non só en España, en Italia, en Francia hai todo un listado. Aí me dá moita pena que ninguén se dedicara a estudiar isto, porque si ten un interés en sí mesmo. Entonces, en todos os lugares os argumentos desde o punto de vista do método que aplicamos os historiadores, pues son peregrinos, non nos parecen a veces puramente circunstanciales, porque hai alguén que ten o mesmo apellido, cosas así. E que decir que o interés deso é máis de como se genera unha tradición alrededor da ubicación de Cristóbal Colón, de onde naceu Cristóbal Colón, que é outra cousa. Entre os académicos hai un consenso amplísimo de que se non é, e a meso disso no momento dado, e que a parte de ocultación que pode haber na súa origen ten que ver máis porque é unha origen humilde, non? Parece que era de unha familia de tesedores, e que non é máis misterio que ese. E obviamente non investiga iso polo que digo, sobre todo os modernistas que están máis con ese tema. Evidentemente era xenovés, como dixo, en algún momento, se non se sabe moito de súa origen, é simplemente porque tiña unha origen que non era nobre. Bueno, que iso de xenovés é casi imposible. Perdón? Que é casi imposible que fose xenovés. Porque está demostrado a súa técnica de navegación era atlántica. Bueno. Entre outras cousas, bueno, toponimia de América. No, bueno. Sempre como Celso de la Vega. Eu en eso seguramente máis ben a mismo que me preocupa a todos os lugares. Ahora estou revisando aquilo que fixen alguna vez os bonitos de historia realista, estou con Monte Medullo, ai Dios mío, Monte Medullo, todo o mundo quer o Monte Medullo ao lado da súa casa, non? É moi comprensible, pero afortunadamente a historiografía profesional non entra nisso. Non sodes, tedes presumís moito que sodes os guías profesionales, non? Etcétera, contra os amateurs e todo eso, e tedes toda a razón ademais, pero eu de historiografía eu creo que no que hasta onde eu sei, porque non é un tema que teña investigado especificamente, non hai salvo que aparezca documentación nova, non hai máis. Por isto son argumentos de tipo circunstancial, o sea, realmente que
que non sirven se empregamos a metodoloxía habitual que empregamos para probar as cousas. Necesita criterios máis sólidos. Tamén non podo decirvos que os nomes de lugar que utilicei de batallas, de cousas así, só os puse naqueles onde hai seguridade abondo documental. Os que non, para qué? Para decir o que di cada un onde estuvo Balmalisi ou onde estuvo onde foi a batalla mundial ou outra. A mí me parece que é bastante especulativo e que pode ser divertido e interesante unha maneira de difundir a historia tamén, pero nos estamos na obriga de dar datos documentados sobre o tema. Bueno, Francisco quería decirles algo. Con respecto a García de la Riega como historiador, la investigación de sobre Colón no la leí, porque me queda muy lejos de mis intereses. Yo lo que leí es la otra monografía que tiene sobre la Galicia antigua. Y si la seriedad y el rigor metodológico que utiliza para investigar a Colón es el mismo que utiliza para hablar sobre la Galicia antigua, deja mucho que desear. Mucho. Nada más. Con respecto a otra cuestión, ¿por qué Colón es gallego? A ver, ¿por qué os creéis vosotros que Colón es gallego? ¿Por qué hay tanto interés en que Colón sea gallego? Os lo digo. Porque cuando los emigrantes gallegos llegan a Argentina, son unos brutos que no saben hablar castellano y que se encuentran totalmente los emigrantes italianos a Argentina los consideran como una raza inferior. Cuando los gallegos en Argentina y en La Habana empiezan a ganar dinero y ascienden socialmente, se empiezan a desarrollar dos cosas fundamentales. Uno, nosotros somos somos más antiguos que vosotros que sois romanos, que sois posteriores. Y dos, no chuleéis mucho, porque Colón era gallego. Esto no lo estoy inventando yo. Hay un libro precioso de Manuel Núñez Feixo, un catedrático de Historia Contemporánea de la Facultad de Historia de la USP, que se titula O inmigrante imaginario, en el que lo pone en negro sobre blanco y lo explica muy bien. O sea que, yo no digo que a lo mejor no pueda ser gallego, pero esta magnificación del personaje de Colón como gallego está justificada desde luego. Es así de sencillo. Moi ben, por eso que non conocía o traballo de Jesús Manuel, pero o interesante dese tema é estudiar como se crea esa mitoloxía. É interesante históricamente, porque tamén é historia, non solamente os feitos reais documentados, tamén é historia esas tradicións moitas veces imaginarias que se transmiten, non? En fin. Bueno, hai unhas preguntas. Muchas gracias por la charla. Vamos a ir emplazando siempre para las sesiones a las 4:30. Continuaremos o seguinte ponente vai ser Sabedes Luís Morochoteiro. 4:30. Aquí. Vale.